moeda evaporada. Ola amigos, hoxe vou conseguir que esta moeda, que é absolutamente real, se evapore sen deixar rastro. Para iso, só teño que cubrila con este pano, formando un cruzado máxico, como este que fago eu aquí, e botarlle por riba uns poucos pós, tamén máxicos, claro, e a moeda xa voou. Pero quero que o vexades cos vosos propios ollos. Nada por aquí e nada por aquí. Aí te de la proba. Manda truco, realmente desapareceu. Para facer o truco precisamos masilla adhesiva, un pano e unha moeda. O segredo da moeda evaporada dentro do pano está no mesmo pano, nesa esquina, na que temos camuflada a masilla adhesiva. Dobramos a punta para que non se vexa e achegámola, sen pano de por medio, a onde está a moeda. Logo, xuntamos as puntas que restan, presionando sobre a última de xeito que a moeda quede ben pegada. Así, collemos o pano con estes dedos, por este extremo, e levamos a man dereita ata a punta onde nos espera, sen moverse, a moeda. Aí a tedes. Só nos queda mostrar o pano, pero ollo, dobrando un pouco a esquina para non descubrir o protagonista do truco, e extendelo, deixando a moeda coa masilla a cuberto. Agora, o truco está nas vosas mans.